Televisión. Pero era moita risa. Imos contar a historia de Fiz, o coleccionista de medos. Pois veredes que esta é moi divertida, porque Fiz non era un neno como os outros nenos, eh? Non, non. Fiz era o neno máis medorento do mundo. Si souperades o que pasou o día que o levou o seu pai á escola por primeira vez, xa veredes. Mirade, mirade. Que pasará el hueco? Así non. Apura, Fiz. Veña, anda, xa imos chegar tarde o primeiro día de cole. Non! Veña. Non quero! Veña, vamos. Teño medo! Vamos, Bueno. veña, vamos. Mira que vas a ter moitos amigos, mira. Ves? Hola, buenos días. Sí. No! Mira, ven. No! Sí, sí. No! Eu vou. No! No! Teño medo! Teño medo! Nenos hai aquí. Hola, chicos. Hola. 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 No! No! Irte ao cole. Fiz tiña tanto medo que chiaba como un ratiño. Como estaba moi nervioso e tiña tanto medo que pola tarde a súa mamá, para que se puxera un pouquiño tranquilo, foille dar unha sorpresa. Díxolle: Hola, Fiz. Hola. Queres ir ao cole? Oh, sí! Sí! Oh, vale, pois vale, prepárate. Vale. Que saímos xa. Veña, vamos. Vamos. Pois a súa mamá levouno ao zoo para ver si se tranquilizaba. Oh, mira, cantos animais que chulada. Que bonito. Me encanta o zoo. Que chulito. Divertido. Oh. Ata que un mono se achegou para pedirlle cacahuetes. Fiz marchou correndo para abrazar a súa nai. Tiña tanto medo. Tiña tanto, tanto medo que berraba como un porquiño. Tiña tanto medo, ai, pobreciño, esa noite. Que ficou? Marchou a dormir na casa da súa avoa. Oh, Na casa da avoa. Esta noite vou dormir na casa da miña avoa. Que ben. Pero a Fiz pasoulle o que nos pasa moitas veces a todos, que pola noite tuvo ganas de facer pis e tuvo que levantarse para ir ao baño. Como non vía ben, porque estaba a escuras, tropezou e quedou de fociños. E non sabemos que pasou. Pois veredes que lle pasou, que sorpresa levou cando se veu no espello. Tropezou e Sí, sí que caeu ves, ahora sí. na ola de desplumadas galiñas que tiña a súa abuela e pasou por diante de un espello e tal susto levou, pensaba que era unha galiña. É unha eu non falo ben. Mira, de coñecer todos os medos que tes e os coleccionases, serías o campeón do mundo. Que sí, que sí. O campeón do mundo. Que pasa, teta, deixa dormir a avoa. Campeón do mundo de coleccionar medos. Guau. Podo ser! Sí! Campeón do mundo de coleccionar medos. Non lle gustou aquela idea a Cid, eh? Pero milagro, eso de ser campeón do mundo, tanto pensou que se lle ocurreu unha idea. Desde ese día, tiña un baúl e nel iba metendo os medos. E un día ocurréuselle pensar que iba convidar aos seus amigos, a Pedro, a Lucía e a Matilde. E así enseñaríalles a súa colección. Amigos, ide! Hola, Hola! Que tal estás? Ben! Ai, que ben! E sabedes que? Que iso? Pois que son o campeón do mundo de coleccionar medos. Ai, medo! Sí. Ai, ai, É que eu tiña moitos medos e funos metendo no baúl, aquí dentro. Sí. Non abras. No. No. Tamén temos moitísimos medos. Tamén tedes medo? Sí. Sí. Eu teño un medo enorme ás serpes. Ah! Aquí no baúl, medo, medo. Pecha todo. Que non saia, eh. Uf, menos mal. Sí. Que? Teño moito medo ás fantasmas. Eu tamén teño. Ti tamén, eh? Sí. A que lle tes medo? Aos ratos. Aos ratos. Ai, que asco, mira. Ah, ah. Pecha, pecha. Meteron os medos no baúl e baixaron a tapa. Cadrús. Máis tarde ocurreuse unha idea un pouco extraña. Volveron a abrilo. Jo, que aburrimiento, eh. Ah. Oh, que vos parece? Que? Que tes? Que estás pensando, Cid? Ai, non sei, é que igual é un pouco peligroso. O que? E si abrimos o baúl? Ai, no. E si sale? Si salen os medos. No, non quero que non, por favor, menudo. Pero o mellor é un pouco divertido. Ai, non sei, sí. Pode ser, pode ser. Non sei. Igual sí. Abrímolo. Veña, sí. Veña, abrimos un pouquiño. A ver. Sí. No, solo un pouco, eh, que non sei. A ver, a de unha, a de dúas, a de tres. Jo, va, eh. Ai, un medo por aí. Iso es un medo. Eu vin por aí. Uf, non sei, esto é moi peligroso, pero ai, eu quero ver outra vez. Ponte de pé. Si vos parece. Veña, va. Eu dende aquí atrás, vale? A ver si me axudan todos. A ver. A.